Ben, boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación de data 4 de febreiro de 2021. Antes de comezar, quixera excusar a ausencia da voceira do Bloque Nacionalista Galego, Amelia Sánchez, polo falecemento dun familiar e que conste en acta, señor secretario, o pésame e o cariño e o apoio da Alcaldía e de toda a Corporación á concelleira e a toda a súa familia por este pesamento. Dito iso, comezamos a sesión. Primeiro punto da orde do día. Ten a palabra. Bueno, bo día a todos. Perdonad un segundo. A ver, acoplábase que tiña aquí dúas pestañas abertas. Bueno, o primeiro punto da orde do día é a solicitude de encomenda de proxectos incluídos no grupo Senda Ciclable CEC Abegón do Cecebre. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Boa tarde a todos e a todos. Ben, alá polo ano 2014, a Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeu puxo enriba da mesa unha proposta para implantar unha senda ciclista no entorno dun coro de Cecebre. Anos despois, concretamente no ano 2017, a Deputación Provincial da Coruña asumiu esta proposta e presentou un proxecto a unha convocatoria de fondos FEDER a través do IDAE. No ano 2019, despois da concesión da dita subvención, elaborouse o proxecto definitivo desta senda cicloturista Abegón do Cecebre, tramo primeiro, por un importe de unos 810.400 euros. Proxecto que atravesa os concellos de Abegondo, Bergondo, Betanzos, Carral e Cambre. A través de pistas municipais, rúas, camiños ou sendas de titularidade municipal dos devanditos concellos. No que respecta xa, entrando no noso concello, a senda ten unha longitude moi pequena, duns 298 pistas municipais pavimentadas e por unha vía de servicio da autovía A9 pavimentada en Zahorra. A senda completa era maiores deste tramo 1 e que tiña un importe de 810.000 euros enlazará a vía ata o final da ría do Burgo tendo unha longitude aproximada duns 32 km e un custo total duns 2,2 millóns de euros. Entendemos que este proxecto ten interese para o noso concello, tanto dende un punto de vista turístico, dende un punto de vista medioambiental e, obviamente, dende un punto de vista deportivo, polo que se propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, solicitar a encomenda da xestión coa Deputación Provincial da Coruña para a contratación e execución das obras incluídas no proxecto sinalado anteriormente, facultando a alcaldesa presidenta para asinar o correspondente convenio. A partir da data da acta de entrega das obras e, terceiro e último, notificar este acordo a Deputación e comunicar os servizos municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Grazas. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa, e moi boas tardes a todos e a todas. Todo o que sexa favorecer a mellora do noso patrimonio natural e a súa posta en valor, así como, evidentemente, pois, poñer a servizo dos veciños e veciñas do noso concello, pois, espazos que favorezan a práctica deportiva e tamén, pois, o turismo se cabe, neste caso,
a práctica deportiva relacionada pois, co ciclismo de gran valor no noso concello, dende hai moitos anos, pois evidentemente terá o apoio do Partido Popular. É certo que se trata pois, dunha senda moi pequena, e por iso que dende o Grupo Municipal do Partido Popular pois queremos animar ao Goberno Municipal a que siga neste camiño e que evidentemente pois sexa con fondos propios ou con fondos compartidos pois que trate de impulsar este tipo de infraestructuras verdes e naturais para o servizo, como decía, dos nosos veciños e veciñas. Nada máis que engadir e moitas gracias. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Quere engadir algo? Nada, simplemente agradecer o voto favorable do Grupo Popular a esta proposta e manifestar que estamos totalmente de acordo desde ese punto de vista de levar a cabo iniciativas deste tipo. Temos un calado importante pendente dos atrancos de outra administración, como é a senda ata os caneiros, que esperemos que se poida desbloquear, que a bon seguro será unha infraestructura dun carácter importante tanto no eido turístico, paisaxístico, como medioambiental e da práctica do deporte. Os trámites municipais están todos levados a cabo, o financiamento está asegurado a día de hoxe por parte da Deputación Provincial e esperemos que esos escollos que hai pendientes que se poidan superar e poñernos de acordo entre todas as administracións. Nada máis que impedir e reitero o agradecemento ao voto favorable do Grupo Popular. Grazas. Voceira Popular, quere engadir algo? Nada máis que engadir, moitas gracias. Ben, pois daquela, señor secretario, entendo que este punto queda aprobado por unanimidade co voto favorable do Partido Socialista e do Partido Popular. Pasamos ao punto seguinte. O punto segundo é aprobar a participación no POS adicional 1-2021 para financiamento de gastos sociais extraordinarios. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, estamos nun ano totalmente excepcional dende que estamos a sufrir esta pandemia e así a Deputación Provincial da Coruña, dentro do seu plan provincial de obras e servicios hacia os concellos, nesta anualidade de 2021 ampliou este programa cunha nova achega extraordinaria para gastos sociais por un importe duns 14 millóns de euros para os 93 concellos da provincia que, en función dos criterios objetivos de reparto do dito plan ao noso concello, a Betanzo lhe corresponde 136.785 euros. O goberno local, coñecedor das prioridades necesarias do gasto social da nosa veciñanza, elaborou un plan de gasto para incluir nesta axuda provincial. Concretamente, nos seguintes apartados e contías que vou a citar a continuación. Para axudas económicas destinadas a dar cobertura ás necesidades básicas das persoas máis necesitadas, para gastos básicos, como pode ser gastos derivados do alugueiro da vivenda, gastos energéticos, consumo eléctrico, gastos médicos e farmacéuticos ou gastos de transporte, 82.500 euros. Para axudas de gastos informáticos dos escolares que non dispoñen dos medios para non quedarse atrás na súa formación, 49.500 euros. Gastos para ampliar o servicio de axuda no fogar en todas as súas modalidades, 14.280 euros. Equipos de protección e de CIDEPIS para os profesionais dos servicios sociais municipais e para as persoas usuarias do demandito servicio, 4.950 euros, é dicir, 151.230 euros, os cales 136.385 son a cargo da Deputación e uns 14.000 euros a cargo do Concello.
Celebramos esta iniciativa do Ente Provincial que segue a filosofía de destinar fondos aos concellos para que nós, como administración máis cercana e porente, conhecedora das necesidades da nosa veciñanza, xestionemos directamente estos fondos. Por lo tanto, proponemos ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos que vou a dar lectura a continuación. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos. Pos plus adicional, 1/2021 da Diputación Provincial da Coruña para o financiamento dos gastos sociais extraordinarios, cuxas bases se conhecen e afectan a totalidade, é solicitada a aplicación da chega provincial asignada aos gastos sociais que acabo de detallar e que se recolhen no informe metido para a intervención municipal, segundo se indica a continuación, a chega provincial asignada aplicada ao financiamento dos gastos sociais extraordinarios, 137.785,60 €. Segundo, facultar expresamente a alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. E terceiro, notificar este acordo a Diputación Provincial da Coruña e comunicar os servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Nada máis que engadir nesta intervención. Moitas grazas. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Pois, continuando a senda do primeiro punto, evidentemente, todo o que sexa, pois, facilitar, cubrir as necesidades básicas, pois, daquelas persoas, daquelas familias, veciños e veciñas que, evidentemente, están a pasalo mal, pois, tanto pois, no pago de alugueres, de servizos, así como facilitar pois, o acceso ás novas tecnoloxías de aquelas familias que non podan facelo. Evidentemente, no tocante ao Servicio de Axuda no Fogar, que tantas sesións plenarias nos ten abarcado, tamén, por suposto, pois, a adquisición dos equipos de protección para os profesionais que prestan os servicios sociais e as persoas que son usuarias destes programas, evidentemente, pois, como non pode ser de outra maneira, pois, terá o apoio do Partido Popular. Evidentemente, pois, é unha alegría, é unha ledicia que a Deputación da Coruña pois, apoie aos concellos que, como decía o voceiro do Partido Socialista, son os que están pois, a pé de rúa e a pé de obra cos nosos veciños e veciñas. E, bueno, como xa temos demostrado e dito en algunha outra sesión plenaria, pensamos que a unión de esforzos entre administracións, evidentemente, pois é o que nos toca e o que debemos de facer entre todas as administracións sempre e sobre todo pois nun momento pois tan duro como o que estamos a vivir. Polo tanto, en base a isto, pois este punto tamén terá o apoio favorable do noso grupo municipal. Nada máis que engadir e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro do grupo de goberno, quere engadir algo? Nada máis que engadir. Estamos a falar dunha achega para cubrir necesidades básicas dos nosos veciños e das nosas veciñas. Agradecer o voto favorable. Voceira popular, desexa engadir algo? Nada que engadir, gracias. Ben, pois, señor secretario, entendo tamén que este punto queda aprobado por unanimidade co voto favorable do Partido Socialista e do Partido Popular. Pasamos ao terceiro punto. O punto terceiro é a aprobación da participación no POS Plus 2021. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, no anterior punto falábamos que a Deputación Provincial da Coruña destinaba 14 millóns de euros para os 93 concellos da provincia para que levasen a cabo gastos extraordinarios no ámbito social e neste punto falamos do Plan Provincial de Obras e Servicios para esta anualidade 2021 na que a Deputación Provincial da Coruña dedica máis de 50 millóns de euros para
son 23 concellos da provincia, correspondéndonos a un noso concello uns 576.300 euros a maiores dos 136.000 do punto anterior. Como ven, é coñecido por todas e todos os concelleiros que formamos parte desta corporación municipal, este plan provincial divídese en tres achegas de financiamento distintas. Dunha primeira achega, por unha banda, se denomina achega 2021, que nos corresponde 225.696,24 euros. Por outra banda, a achega 2020, na cal nos corresponde 296.894,49 euros, e o préstamo provincial 2021, que nos corresponde 53.737,20 euros. O Goberno local concepcionou un plan seguindo tres criterios principais, tres criterios claros e concretos, como son levar a cabo actuacións no casco histórico, levar a cabo actuacións no casco urbano e levar a cabo actuacións na zona rural, tendo en contra principalmente outros tres aspectos, como é a mellora e conservación do noso patrimonio, o cuidado do medio ambiente e a mellora das infraestructuras municipais. Con estes criterios e os fondos asignados, realizamos a proposta que vou a definir e a explicar nestas tres líneas diferentes que conforman este plan único. Na achega 2021 incluímos dous proxectos, un no casco urbano e outro no casco antigo, concretamente a mellora dos servicios na urbanización na Rúa das Carpas, concretamente na zona de Río Sol, por un importe de 104.129,27 euros. Con esta actuación estamos a invertir na infraestructura da rúa, renovando todo o pavimento da beira rúa, mellorando considerablemente a zona, dotando dunha pequena zona de esparcimento, e o que me refería do cuidado do medio ambiente, pois actúase na rede de saneamento de pluviais e de abastecemento da auga, co cal tamén hai unha mellora importante. E no casco histórico, o proxecto que se presenta é a mellora da urbanización e dos servicios na Rúa Santa María, dende o entronque da Rúa San Francisco, dende o convento de San Francisco, ata a Rúa do Pinche. Con esta actuación renovanse tamén as infraestructuras de saneamento da rede de pluviais e de abastecemento, unha rede que no casco histórico data xa de fai uns cantos anos e que é necesario ir repoñendo, e ademais vaise a mellorar con unha nova iluminación e mellorase o que é a pavimentación da rúa, seguindo a uniformidade da Rúa da Cerca ou da Rúa do Pinche para darlle continuidade. Este proxecto ten un importe de 151.256,98 euros. Creemos que é unha actuación que vai poñer máis aínda en valor esta zona do casco histórico, unido a esas dúas intervencións que falei con anterioridade na Rúa da Cerca e na Rúa do Pinche, unido á restauración que se fixo da Porta do Cristo, unido ao soterramento do cableado desa porta que se vai a levar a cabo en próximas datas, e unido ao proxecto que aprobamos no ano anterior, que esperamos xa licitar nesta anualidade, cando se teñan todos os permisos da actuación tamén da Porta Medieval da Ponte Vella, a zona na que tamén hai que poñerlo de manifesto, a Xunta de Galicia acaba de rehabilitar 8 viventas que ten outras en proxecto que está levando a cabo agora, pois se vai a dignificar máis ainda esta zona do casco antigo. Nesta achega, citaba antes que constaba de 225.696 euros achegadas pola Diputación, o Concello para completar os dous proxectos ten que poñer uns 30.000 euros para un total de 255.386 euros. No outro epígrafe desta línea de axudas, concretamente na achega 2020, presentamos dous proxectos na zona rural,
como é un proxecto de pavimentación asfáltica de camiños municipais nas parroquias de Tiobre, Pontellas, Piadela e Requián, por un importe de 185.793,70 €, e outro proxecto tamén de pavimentación asfáltica mellora da seguridade viaria en Castro Montellos, no Parragoto e na Graña, por importe de 111.128,94 €. Un total de 296.894 € de investimento, dos cales 296.922 € son achegados pola Deputación e unha achega residual do Concello de 28,15 €. Xa no último epígrafe, para completar esos máis de 500.000 € no préstamo provincial, preséntase o proxecto de renovación da pavimentación da Avenida Jesús García Naveira por un importe de 65.243,10 € dos cales. 53.737 corresponde a chegada da Deputación e unhos 11.500 corresponde ao Concello. A maiores, no plan complementario, ao tratarse dun plan dinámico no que as baixas nas adxudicacións, no que os modificativos de crédito da propia Deputación e os remanentes que teñan doutros planes anteriores vai a volver a ir ao Concello, presentamos un plan complementario ambicioso no que se recollen distintos proxectos por unha banda, proxectos que se acaban de elaborar, como somos son 15, a urbanización e o cambio das redes na Avenida do Carregal, seguindo esa premisa de renovar todas as infraestructuras, saneamento pluvial e de tareas separativas e abastecemento de auga. Este é un proxecto ambicioso no que se recolle tamén a construcción dunha senda ciclista pola zona do Carregal, dende a ponte do Carregal ata o antigo ambulatorio, un carril bici, con unha acera humanizada de outra maneira, máis acorde á nova realidade. Un proxecto, reitero, ambicioso, por un importe de 554.000 €. Tamén se recolle un proxecto para renovar o Parque Pablo Iglesias, consistente na mellora dos camiños, dos parterres, na eliminación de árboles que se encontran en mal estado e plantación de novas árboles, zonas de flor e renovación de bancos, por importe de cerca de 100.000 €. Tres proxectos de pavimentacións na zona rural, na que se recollen todas as parroquias, e por outra banda, proxectos que se viñan arrastrando de outras anualidades, como as melloras de urbanización de servicios na Rúa do Pablo Perigante e Manuel Naveira, para completar a obra que estamos levando neste momento, a renovación na Rúa Alcalde López da Torre ou a renovación da Rúa Cruz Verde de Xudeus. Insisto, a Deputación segue apoiando os concellos, incrementando as contigas económicas deste plan dinámico para que os concellos pagamos os investimentos que consideramos máis necesarios e máis idóneos para a nosa veciñanza, por o que proponemos a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos Post-2021, da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e afectan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da chega e o préstamo provincial asignados aos proxectos que se acaban de describir. Segundo, aprobar os proxectos das obras ou os pregos das administracións que se relacionan nestas tabuas. Terceiro, aprobar o Plan Complementario do ano 2021 que se incluen os investimentos financieramente sostenibles que acabo tamén de citar, correspondente a proxectos ou pregos de prescripcións técnicas. Cuarto, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, aguas e servidumbres para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado con as concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Quinto, comprometerse o Concello incluir no Orzamento Municipal de 2021 os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal dos investimentos incluídos no POS 2021, se os houvese. Sexto, solicitar a Deputación Provincial da Coruña a delegación deste Concello de contratación e execución das obras ou administracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente. Séptimo, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso de que existan axudas ou achegas subvencións concorrentes de outras administracións, achegase o detalle de cada unha delas, acreditando que a súa norma total non supera o 100% do seu importe. Oitavo, autoriza a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal
da Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Noveno, facultar expresamente a Alcaldía para que todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. E décimo e último, notificar este acordo da Deputación Provincial da Coruña e comunicar os servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Estamos ante un importante plan, nada máis que darme esta primeira intervención. Moitas grazas, señora Cardesa. Grazas, voceira do Partido Popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Evidentemente, a Diputación segue a facer o que fixeron anteriores corporacións dende os seus inicios, evidentemente. Como decía anteriormente, pois é un motivo de alegría que siga facendo isto, que siga apoiando, evidentemente, aos concellos, porque así o debe de facer. Hai algo que nos chama a atención, é certo que algunha das propostas que traen este ano pois xa as presentaron en convocatorias anteriores, en concreto no ano 2019, as melloras na Rúa Alcalde López da Torre e tamén na Cruz Verde e Xudeos, é algo que, bueno, que nos chama a atención. É certo que tamén no ano pasado, no 2020, presentaron proxectos de mellora na Ponte Vella, tamén nos soportais a Fonte de Unta e a creación dunha rotonda na Avenida Fraga e Vivarne. Gustaríanos tamén coñecer pois cale o estado destes proxectos. Tamén é certo que en decembro do ano 2019 este grupo presentou algunhas propostas. Evidentemente, non imos a cuestionar as propostas que trae o Goberno Municipal a esta sesión plenaria, pero sí que nos gustaría tamén que tibera en conta pois as que presenta o Partido Popular, pero non porque as presenta o Partido Popular, senón porque o Partido Popular tamén escoita os veciños e veciñas e, polo tanto, tamén recolle pois as súas necesidades e as súas inquedanzas. Gustaríame recordar estas propostas. É certo que non presentamos no ano 2020 nin no ano 2021 porque non se recolleron ninguna das que presentamos no ano 2019, como era pues, actuacións de humanización na Rúa Saavedra Meneses, tamén melloras na área de skate, melloras tamén na Plaza Amador Cortés, a construción dun local social na parroquia de Vila de Suso, unha campa de varadero nos terreos de dominio público marítimo terrestre ubicados na zona portuaria, como así nos lo trasladaron as diferentes asociacións que teñen algo que ver no ámbito deportivo e tamén pois no ámbito do noso río, dese río en concreto. Tamén a mellora e acondicionamento do local social de Castro Pontellas, así como a ampliación e mellora do aparcamento próximo á igrexa desta mesma parroquia. Volvo a incidir, non presentamos máis porque tampouco se trata de encher os buzós de propostas, e, pois as de hai dos anos non se recolleron. Non temos moito máis que decir. É evidente que vostedes pois son os que dirixen o Goberno Municipal e, polo tanto, con maioría absoluta, e polo tanto pois poden tomar as decisións e presentar os proxectos e contar evidentemente co Partido Popular. Pero, como decía, o Partido Popular tamén representa a un amplo número de veciños e, polo tanto, pois nos gustaría que tamén tiveran en conta en algún momento estas propostas. Nada máis que engadir e moitas gracias. Moitas grazas, voceira. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Sí, nada, brevemente, señora alcaldesa, si se me permite. Sobre o que manifesta a voceira do Grupo Popular sobre repetimos proxectos que se presentaron o ano pasado, efectivamente, expliquei na primeira intervención que parte dos proxectos principais nestes plans se presentan de forma obligatoria, hai que presentar ata un 50%
da cuantía total de proxectos complementarios. Nos somos máis ambiciosos nese aspecto que presentamos bastante máis. Estos proxectos que se repiten arrastrados do ano pasado viñan no plan complementario no caso de que se foran producindo baixas e achegas por parte da Deputación. Se produciron baixas, se produciron achegas e froito diso aprobamos, se recordan vostedes, no mandato, perdón, no exercicio anterior a pavimentación asfáltica de varios camiños na zona rural, concretamente en Chanrozo, Piadela e Requián, que está en fase de informe de intervención para a súa licitación, e aprobamos tamén destinar 40.000 euros para o suministro dun vehículo policial que xa está en funcionamento. Por lo tanto, estas obras non chegaba a cuantía a maiores para leválas a cabo, por lo tanto, as incluímos nesta achega adicional, non é que se renunciase a elas, nin que non se fixera xestións nin trámites administrativos. Iban no complementario, aprobáronse, pero non houve a financiación para leválas a cabo, por lo tanto, as incluímos nesta anualidade. Falan que estado que están dos proxectos que si iban no principal, tanto a rotonda como a mellora nos soportais da Fonte Yunta, que citei na primeira intervención, que a mellora do arco da Ponte Medieval da Ponte, o arco medieval da Ponte Vella, hai máis que estes dos proxectos que vostede citou, pero saben, son coñecedores que 99,9% das actuacións de investimentos que hai que facer no noso concello dependen de permisos sectoriais. Permisos sectoriais que, por exemplo, no caso de Bartolomé Cosío, tardaron máis de 2 anos en chegar ao noso concello. Permisos sectoriais que, no caso da rotonda, entendo que xa están, pero no caso dos soportais ainda non están todos. No momento en que estean, e dotar a chega municipal, que é mínima nestes dous casos, e licitar. Máis interese que o goberno municipal en licitalos, asegúrolle que é difícil que alguén teña máis. Sobre propostas do Partido Popular de fai 2 anos, foi no ano 2019, pero non foi para o plan de fai 2 anos, foi para a elaboración do plan do ano 2020. Efectivamente, fixeron unha serie de achegas que en aquel momento non se incluíron. Explicaba por que non se incluían, por exemplo, a construcción dun local social en Vila de Suso, nos terreos municipais. Xa les expliquei en aquel momento que os terreos municipais que dos que dispón o Concello de Vila de Suso, no que hai un parque infantil, son os terreos procedentes da concentración parcelaria, os terreos que teñen a catalogación de rústicos, unhos terreos que teñen menos de 2.000 metros cadrados, polo tanto, os seus usos son os que son, non se pode construir aí nada, salvo que se cambien as normas subsidiarias ou se recollan o planeamento urbanístico. Ese planeamento urbanístico que o Partido Popular votou en contra, xa iba como catalogado como suelo urbanizable dotacional para a construcción do local social, non puido ser, e neste avance do plan que se someteu recentemente ao informe sectorial medioambiental e de son coñecedores que se estén informado e convocado a diversas xuntanzas, xa vai dotado tamén como terreno de uso dotacional, polo tanto, si se podería construir. Unha vez que este aprobado o plan neste momento, non se pode facer nada. En Amador Cortés se fixeron actuacións dentro do plan provincial do ano 2018, concretamente na recuperación da baranda. É certo que é unha zona que necesita ahora unha pequena intervención nos parterres, que son relativamente novos, son do ano 2010, máis menos, pero que necesitan unha actuación que se vai a levar a cabo dentro destas tarefas de mantemento. Fala vostede de que fixo tamén unha proposta para unha campa de varada no dominio público terrestre na zona do porto de Betanzos. Como acabo de ler agora nas propostas, se leen as bases do plan, só se poden presentar proxectos en terrenos no que este acreditada a titularidade municipal.
donde se pretende construir esta zona de parada, en nombre do Concello de Betanzos, non temos esa titularidade, e ainda que tuviéramos unha cesión de usos, non pode ser, ten que ser propiedade municipal, polo tanto, é inviable. No local social de Castro xa se actuou recentemente, se recepcionaron esas obras, e va a adecuación do Cine Alfonsetti, do claustro do Museo das Mariñas, e va a adecuación do edificio do Liceo, na mellora desa coberta e pintado superior, e iba tamén unha actuación no local social de Castro. Na zona de Saavedra Meneses actuouse na plaza de Enrique IV, que está a piques de rematar a súa recuperación, e estamos en pleno proceso de negociación con Fomento para ver se recibimos ou non a Nacional 6, parte da 651, o seu paso polo casco urbano, e aí onde hai que definir as condicións, se estamos de acordo ou non, e posibles actuacións en zonas por as que transcorre esa estrada nacional, como pode ser a Rúa Saavedra Meneses, que está afectada por Fomento, e que a actuación dependerá do seu visto. Se recordan o 9 de outubro, se eres con tempo e forma para elaborar proxectos, se pediu que realizasen propostas, como ven, é certo, vostede acaba de reconhecer, non fixeron ninguna, por tanto, no, a principios do mes de novembro, finalizado ese prazo que finalizaba o 30 de outubro para facer a chega aos orzamentos e ao plan provincial, pois definimos tanto o plan provincial, encargamos os proxectos que culminaron esta proposta e na elaboración tamén dos orzamentos que están a piques de ser informados pola intervención municipal. Nada máis que engadir e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira Popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, agradecer as explicacións do voceiro do Partido Socialista. Evidentemente, volvo a incidir en que non presentamos propostas porque xa o fixemos en decembro do ano 2019, e non se trata tampouco de como decía, pois de encher os buzóns de propostas para que realmente pois non se levan a cabo. Evidentemente, non seguimos pensando que as propostas que fixemos en decembro do 2019 seguen sendo interesantes en febreiro do ano 2021. Eu xa lle dixen moitas veces que non me gustaba falar do pasado, sobre todo dese pasado no que eu, polo menos, non estaba. Polo tanto, penso que temos que falar de presente e de futuro. Evidentemente, bueno, pois si é certo que todas esas propostas que fixeron no seu momento, creo que se confunde, porque das que lle falaba eu en concreto eran do período do 2019, non do 2020. Polo tanto, bueno, o voto deste grupo municipal vai a ser o da abstención. Nada máis que engadir e moitas gracias. Moitas grazas aos dous voceiros. Señor secretario, neste punto, que se proceda á votación. Bueno, pois pasamos á votación e pregunto igualmente, como fixen outras veces, por grupo, se algún quere dicir algo discordante, que o comunique, que abra o micro e que diga. Entón, vou polo grupo do Partido Popular, que xa expresou o seu voto, pero bueno, que repita. Abstención. Vale, e o grupo do Partido Socialista? Favorable. Moi ben, moitas gracias. Ben, daquela este terceiro punto queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e a abstención do Partido Popular. Ben, pois, sen máis puntos que tratar, moi boa noite a todas e a todos, se levanta a sesión.